esnaquizando as portas e collendo todo o que atopan ao seu paso, e tamén os actos vandálicos que se están acometendo nos Campos Santos últimamente, que entran ali e deixan absolutamente todo desfeito sen mirar para quen. Agora conectaremos con Vilalba para falar dun deses últimas desfeitas que fixeron en Camposanto, pero antes imos falar dun roubo ben peculiar, atención, en San Isidoro, de Posmarcos, aí na Pobra do Caramiñal. Moita atención, porque os veciños falan directamente de que este roubo pode estar relacionado cun rito satánico. E todo por qué? Pois mirado o que pasou dentro desa igrexa, porque a verdade é que chama moitísima atención. En primeiro lugar, o que fixeron os ladróns, como sempre, reventaron a porta, pero foronse directamente á talla da Virxe, e ali cortaron e directamente amputaron un brazo a un anxiño desa talla. Ademais, levaron un caldeiro de bronce onde hai auga bendita, e tamén levaron unha caixiña onde se garda a chave do sagrario. A chave deixaron, non a quixeron. Claro, chama moita atención porque, por exemplo, a Virxe ten unha coroa bastante ben valorada. Tamén a cruz do altar de prata está valorada en máis de 5.000 euros e non tocaron nada. Pero, sen dúbida, a imaxe que chama atención é o anxiño co brazo amputado. Na madrugada do domingo, nesta igrexa de San Isidro, vivíchedes un roubo canto menos peculiar, non? Sí, eu vim para abrir a iglesia, había aquí unhas mulleres que estaban esperando, e dime, abre a iglesia que temos frío e tal. E digo, no, a entrada que está aberta. A porta estaba así, tal cual se poñeu ahora. Pero estaba rota por algunha parte? Sí, estaba roto aquí, e está roto aquí. Polo visto forzaron a porta e colleron cousas que non cuadran. Atopamos que, bueno, estaba isto, o xerxín, o brasiño, o ángel, e despois, aparte deso, ali un rosario. É dicir, foron levando cousas que aparentemente non teñen gran valor comparado co resto que hai. Non, porque, a ver, hai coronas, hai a cruz que temos ali no altar, que eso sí que ten valor, e que non se explica un por que levaron esas cousas, sabes? Pareceme mal, porque eu creíme aquí, nacín aquí, fixen todo aquí, miña nai vive aquí, e non me gusta. E para máis no aspecto en que pasou. Entro aquí e vexo que están os queixóns todos abertos, e está toda a roupa, bueno, revolta, algunha no suelo. Algo andaban buscando. Algo andaban buscando, sí. Seguí mirando, vin aquí arriba, e vin que faltaba un caldeiro moi parecido a este, que era de bronce, isto é latón, pero outro, claro que era máis valioso. E aquí tamén tiñamos unha caixiña de plata, ves que está aí unha chave, que a que abre o sagrario. Esta tamén a levaron. Levaron varias cousas, pero as que tiñan valor real, non. Non. Por exemplo, que deixaron? Deixaron a cruz, deixaron algunha corona, non lle fixeron nada aos santos. O sea, un roubo que non se explica, non ten lógica. Non cuadran, non cuadran. A verdade se ha dito, non... O que levaron, non. O valor do que roubaron, pois non é polos cartos, eu creo que ten outro fin, é o que penso. Eso é moi mal, moi mal. Comentaron tamén que podía ser algún rito, pero como eso non se demostra, é imposible. Sempre tes medo, porque hoxe están aquí, amanhã están aquí, e pasado están en outra casa. Pero bueno, se é para o que eu penso, non quedas tranquilo, porque non sabes a quen lla dirigen. Houve aquí unha veciña que dixo, bueno, mira, date de conta que foi o sábado, do sábado ao domingo, que é cando resucita Jesucristo. E deixou que era así a noticia, sabes? Son unha persona que creo moito en haber as ailas. Entonces me dá que é para algo malo. Me dá que é para algo malo.